Bueno, a noite en principio preséntasenos bastante, esperemos que bastante tranquila. Fai bo tempo, vai haber bastante afluencia de xente. Esperemos que non ter ninguna complicación nas actuacións que teñamos que levar a cabo. Vamos a ir dar primeiramente unha volta á zona onde se suelen poñar as pandillas, cos botellóns, máis que nada para tomar algún dato de algún dos responsables de cada pandilla para intentar que deixen despois as cousas o mellor recollidas posibles. Estes veñen todo para facer botellón. Boa noite, chicos. Algún responsable da pandilla esta? Deixades un DNI de algún responsable desta pandilla? Algún DNI dos que ides a estar aquí? A primeira parada dos efectivos pasa por advertirlle a mocidade que participa no botellón da necesidade de deixar todo limpo e recollido, así como de identificalos por se acaso hai algún menor entre eles. Cali Mariño. Nica Amanda. No. Ese puto pringao. Tens documentación aí, chaval? Tú? Que dices que vas? Que me putea, estaba puteando. Que non se estaba puteando ahora ninguén. Como lle entras así a xente, tío? Como lle entras así a xente? Chegas a casa, vou te romper a cabeza. Estou nervioso, é o tipo que me vai te matar. Pois queres te... Fai o favor, fai o favor. O chaval non te fixo nada, ti viñaste arrasándome todo o camiño, bla, hasta que encontraste, viñaste por detrás, eras... A mí non me dejas tonterías, levo un ano vivindo contigo, pero a mí estas tonterías non me van. Escoita unha cousa. Estou tan nervioso, me cago ya. Escoitasme, Álvaro. Escoitasme. Venga, cousinha, vamos a ter a noite en paz. Te que dís? Vale. Porque eu penso que hoxe non estás en condicións de... Escoítame. Non estou condicións de nada. Escoítame. Ajódeme que ese tipo quero ver. Ajódeme que non estimeiro. Ajódeme, tío. Pero hoxe non estás en condicións de discutir con ele, nin de nada. É verdade. Mañán xa arreglaredes as cousas. Cando todos estedes ben e sin alcohol no corpo, porque a veces de ver as cousas de distinta forma. E xa arreglaredes as cousas. Vale. Vou para casa. Vale, escoítame. Vou para casa. Non la lees. Si volve a ver outro problema contigo e con él, vamos a proceder a túa dirección, a mellor, eh? Xa. Vale. Xa. Vale, perro. Vale, espera un momentinho. Policía local, dígame. O fixaste aquí soliño. Si, dígame. Demasiado. Están chamando os veciños. En principio isto ten autorización hasta as 5 da mañán, pero fai un rato recibimos unha chamada dunha veciña que se queixaba un poquinho do volume que ten xa estas horas a festa, non? Entre que límites debe estar o nivel do ruído? Non podería superar en todo caso unha 90 decibelios entendo. Temos un máximo de 98 en la unha das medicións. Está justo rozando o límite, non? Pasa ese volume. Bueno, fixamos varias medicións, falamos con un dos responsables daqui do evento e, bueno, estuveron lle baixando paulatinamente o volumen da música hasta poñelo nun nivel aceptable, non? Para tratar de non molestar aos veciños, que poden descansar e que tamén que siga a festa un poquinho hasta a hora que teñen previsto cerrada. Ainda hai bastante ambientillo por aquí. Para Mayu, vamos a avisar aos dos clientes. 3 horas despois, os axentes diríxense á zona do botellón na que identificaron os mozos á primeira hora da noite para asegurarse de que todo queda recollido tal e como lles advertiron. Mira que non romperades nada. Queda un vaso, de quen este vaso? Tenes estaba de sair arriba, deixade má documentación.
Eu xa lle dixen antes que non a tiña. Tiño no coche lá arriba. Por que eu quedo por aquí? El bar está enviando a compañía de mafioso. O vaso para o que? Marihuana. Durante o control, os axentes localizan unha pequena cantidade de marihuana e o coñecido como un ovo de hashish. De aí que procedan a identificar os menores para redactar a acta de denuncia. Mira, a ver se podes dar aí aviso a COS ou así que do roubo dun coche. Por si o ven por aí. Seis, un Renault Megane de color azul marino. Mira, a min eu entrei nun PAF aí ca carteira na man, Todo, carteira, bolsillo, na chave, no bolsillo tiña a chave, tiña todo no todo comigo. Cando saí do PAF, quixen ir ao coche, coller a chaqueta, que tiña frío, cando yo me dei conta non tiña a chave. Cheguei aí onde o coche que estaba aí aparcado aí adiante, nada. Ese é o meu puto coche. Que hostia faz, tío? Que, tío? Javier, tío. Cando hostia me colliste na puta chaves, tío? Se leva a Paula, non te acordes, tío. Non, Se queres... Unha noite de festa pode levar a malentendidos como este. Unha denuncia por roubo dun vehículo que finalmente quedou niso nun malentendido. Un amigo pedírallo o seu propietario para levar a unha amiga a casa cando o propio dono do vehículo non se lembraba. No, eu non quero nada. Pero que fai este? Levo, levo, levo. Se queres, ten aí.